ocasión, quérese recoñecer a importancia da poesía popular oral, que acompaña a nosa sociedade desde sempre, e sobre todo as mulleres que foron figuras centrais na creación e transmisión da nosa cultura. Tense dito que as pandereteiras son símbolo de resistencia, apoderamento e sororidade. Cantadoras, tocadoras e bailadoras, as pandereteiras tocaban no espazo privado, conforme o papel asignado ás mulleres. Por esa razón, é para visibilizar as mulleres e a tradición popular. É tan importante a elección deste ano. Tanxugueiras ou Fillas de Casandra, entre outras, son grupos actuais que recollen esta tradición tan nosa das cantareiras. Un novo de cuarto de primaria,